En Lugo, os alumnos do ciclo superior de aeromecánica contan para as súas prácticas cun material de excepción. O exército do aire cedeulles un avión Falcon para aprender o oficio. Os propios estudantes axudaron a traelo dende Torrejón, Iria. Sí, este avión cedido polo exército pasou de transportar presidentes do goberno a material de prácticas no centro de FPAs Mercedes de Lugo traelo dende Torrejón ata aquí non foi sinxelo, xa que mide 20 metros. Foron os propios alumnos os que o desmontaron e o trouxeron en tres camións ata Galicia. Agora están volvendo a montar as súas pezas mentres aprenden todos os segredos da mecánica dun avión de pasaxeiros. Despois de medio século de servizo transportando presidentes, este Falcón 20 cumpre a súa última misión en Lugo. O exército do aire cede uno para que estes futuros aeromecánicos poñan en práctica o aprendido nas aulas. Hemos conseguido un avión moi interesante porque tiene todos os sistemas de cualquier avión comercial, con lo cual os alumnos ahora vían en el libro esos sistemas, sistemas de oxígeno, antillelo, incendios, e ora los poden ver en el avión. Traelo ata a escola foi todo un reto. En só tres días, Luís e os seus alumnos quitaronlle a cola e as as para traelo por estrada dende Torrejón. Unha aprendizaxe impagable para estudantes de segundo curso como Iago e Daniel. El camión vino solo con el fuselaje e despues vino outro camión con las alas e la cola e demás piezas que sacamos. Bueno, pois pues a verdade é que a experiencia foi bastante instructiva. Eh, trabajamos bastantes horas o día coas súas propias mans encárganse agora de recompoñelo Falcón e de ir resucitando todos os seus sistemas. O objetivo non é poñelo no aire de novo senón que eles acaben voando sos. Vemos as piezas en clase en la pantalla, en el libro pero en o momento en el que estás con la pieza delante ya empiezas a entender todo mucho mejor. É moi importante estas cesiones que nos permiten hacer trabajos con material que é imposible para un centro público comprar. En España só so existen cinco centros que impartan este ciclo. O das Mercedes foi o primeiro en conseguir un avión comercial como laboratorio, precisamente o setor onde agardan a topar traballo estes apaixonados da mecánica.